Meu bisavó, Francisco Carbia Fariña, era natural de Paradela, da Estrada, veu de Cuba, porque foi alá, emigrado, e casouse cunha señora dali de Cordeiro e comprou unha propiedade. Desde o principio, meu bisavó, e inculcoulle esas ideas tamén ao seu fillo, a Celestino, pois intentaron fundar un sindicato ali en Cordeiro, que se chamaba o Sindicato Agrícola de Cordeiro, para poñer en valor a xente dali, que eran todos agricultores. Fundaron a primeira cousa do sindicato, pois fundaron a escola en colaboración cos emigrantes e eles, e facer que Cordeiro fora unha unidade de veciños, todos implicados nas labores sociales dali. Entre o que, digamos, existía antes, que era un contexto de pluralidade, un contexto de pluralismo, non? Que levaba moitas décadas construíndose, no cal convivían e había espacios de convivencia entre distintos sectores sociais. E esa convivencia, que era característico dese contexto anterior a 36, e que non solamente se refire aos anos da República, sino en realidade ven de moitas décadas anteriores, pois ten moito que ver co que a modernización que se estivo vivindo no contexto do primeiro terzo do século XX tamén en Galicia, non? O golpe chega como unha forma de cortar de raíz o movemento emancipatorio que estaba desenvolvéndose no eido do feminismo, non? Non só entre as xentes feministas, senón para todas as mulleres. Cando queremos entender o golpe do 36 como unha quebra, temos que entendelo nun sentido moi amplo, non solamente nun sentido político, que tamén o é, non? Senón é unha quebra con todo ese modo de vida e con toda esa convivencia e pluralismo anterior. El confiouse, pensou que non lle iba a pasar nada, porque non fixera nada malo, senón mellorar a vida do seu povo. E iso foi que no 37 colleron, encarcelaron, levaron para Pontevedra, de Pontevedra a San Simón, de San Simón a Pontevedra, e donde foi fusilado en maio do 37. Ninguén esperaba a guerra, ou o alzamiento, ou o movimiento, ou, por mellor decir como historiadores, o golpe. Aquela non era unha sociedade que estaba esperando un golpe, e o propio Mola o di nos seus plans de alzamento. E di que todo o que intentaron para enfrentar a grupos distintos, é dicir, para que os que non estaban no Parlamento, que eran os falanxistas, os fascistas, xeneraran conflictividade escuadrista, como en Alemania ou como en Italia, xa fracasara. E era por esa razón pola que o golpe tiña que ser distinto, e foi distinto. Foi en si un feito pois organizado, planificado, con unha estructura moi definida e con un funcionamento vertical descendente moi claro, non? É certo que a gran parte da sociedade pois non esperaba algo así, un fenómeno así que sacudira as súas vidas como fixo, e digamos que o golpe seguiu unha estructura territorial militar moi marcada. Para eles foi primordial ter as prazas militares máis importantes, non? Sobre todo Coruña evidentemente como capital era fundamental, e tamén Ferrol como cabeceira da xurisdicción de Marina, e a raíz de aí desplegar pois todas as forzas para ocupar o resto de territorios e de principais cidades, non? O meu avó, estando en San Simón, prometeulle a meu pai que antes de ser fusilado iba a falar con el, e fusilárono e non lle deixaron ir ver a seu pai. Os pueblos e as parroquias de menor tamaño pois viviron un pouco condicionadas e supeditadas o que ocurría tamén nas grandes cidades, non? Era cuestión de horas onde as comunicacións entre os distintos sitios e lugares foi fundamental, esa transmisión de información, incluso as vías telefónicas e telegráficas foron moi importantes para esa transmisión, non? De datos, cada minuto contaba, e bueno, basicamente así se foi desenvolvendo, que foi esa toma de poder violenta.
O taller de meu pai, de meu tío Emilio e de meu tío Chichito estaba no Señal, nun barrio de Cangas, e era tamén onde estaba a súa casa. Meu pai era follalateiro, traballaban no taller, dedicábanse a traballar metal, a facer leiteiras, medidas, espichos para os nichos, xuntas para os motores dos barcos, traballaban a follalatería. Meu tío Pepe foi o primeiro que detiveron. Viña de traballar e topou a miña prima xogando e máis ou menos era un neno. Meu tío Pepe tiña 16 anos. E ali mesmo a Garda Civil foi que non prendeu. Meu pai estaba no taller, chegou a Guardia Civil, detubéronno e ali estuveron detidos hasta que o levaron a Pontevedra.